Que tal, como están? Benvidos. Continuamos no Preguntoiro a falar cos representantes políticos de Santiago. Despois dos voceiros da oposición, hoxe tócanos falar co Goberno de Compostela Aberta. Acompáñanos hoxe no plató o concelleiro Xan Duro. Con el imos analizar a actualidade de Santiago. Xan, benvido, moi boas. Hola, boas. Pois xa sabe vostede que a actualidade de Santiago pasa estes días por, podemos dicir, un monotema. Estamos a falar do problema que hai cos comedores escolares despois das renuncias das 3 empresas que optaban a ese servizo. Esta mañá volveu a haber unha mesa de contratación, hai que tomar unha solución e parece que o Goberno de Compostela Aberta opta por un procedimento negociado, invitaríase a unhas empresas. Non sei se nos pode explicar un pouquiño cal é esa decisión en concreto. Sí, bueno, en primeiro lugar, tranquilizar a cidadanía, tranquilizar os pais e nais, non sexamos alarmistas, creemos que en este punto a oposición, a verdade, está excedéndose en crear esa alarma social. Non hai ningún problema cos comedores, o servizo de comedores mantense, a mesa de contratación de hoxe simplemente foi para aceptar oficialmente a renuncia da terceira xudicataria que actualmente ten o servicio. Sin esa mesa de contratación que acepta a renuncia non se podía iniciar o resto dos procesos para renovar o servicio. Entón, eso está feito de hoxe e a partir de agora, efectivamente, este Goberno desenvolverá un proceso negociado urxente onde se lle piden propostas baseadas no prego que texa as distintas a 2, 3, 4 empresas presentan esas ofertas e se toma unha decisión en xunta de goberno. Xa non vai por mesa de contratación, é o procedimento legal que está establecido para casos deste tipo, que creo que nesta cidade non se deu ningunha vez que tres empresas en cadena renuncien a ofrecer un servicio para o que se presentaron. Precisamente, lle quería preguntar, vostedes como ven a situación? Porque normal non é que 3 empresas renuncien cando se presentan por iniciativa propia a un concurso deste tipo. Que está pasando? Non sei se é un problema cos pregos, un problema de relacións co Goberno, non sei por onde... Absolutamente non ten nada que ver. É dicir, os pregos son públicos e unha empresa que se presenta a contratación é porque estudou os pregos e presenta unha oferta basada neses pregos. Quer dicir, non hai pregos novos que impidan ese contrato. Que opina o Goberno? Hombre, a primeira empresa realmente estaba nunha asociación difícil porque coincide a xudicación ca anulación do contrato ca Xunta e se pode entender. A segunda empresa evidentemente non contaba con ser a xudicataria, co cal desenvolveu outros proxectos empresariais e ahora mesmo non está en unha situación de prestar o servicio e pareceme a min personalmente absolutamente correcto. A terceira empresa tamén terá que explicar as razóns, eu descoñezas, foi unha sorpresa, eu creo que para o conxunto da mesa de contratación, que debo sinalar, levamos sinalando toda a semana, pero creo que é necesario insistir para que a xente realmente coñeza a realidade administrativa deste Concello. As mesas de contratación están compostas por un presidente de mesa, que neste caso é o concelleiro Manolo Dios, porque é a súa área de responsabilidade, un representante de cada un dos grupos municipais, o secretario do Concello e máis a interventora. E os acordos atópanse por asentimento unanimidade agás que se faga constar en acta o contrario, que non foi o caso. É dicir, este proceso de adxudicación fíxose co acordo correcto e responsable de todos os grupos que participan neste Concello. Non é unha veleidade de Compostela Aberta, como ás veces escoitando os grupos da oposición parece ser que tomamos nos todas as decisións. Neste caso, a realidade é esta e, efectivamente, totalmente sorprendente e inédito que tres empresas renuncien. Evidentemente, vamos a abrir un proceso que existe administrativamente para que xustifiquen as razóns da súa renuncia, porque eso tamén pode ter consecuencias posteriores unha vez feito un expediente para presentarse a futuras licitacións da administración. O que si é certo, fala vostede desa mesa de contratación, a oposición está sendo moi crítica coa responsabilidade ou co peso que Compostela Aberta, que o Goberno lle dá a esa mesa de contratación. Onte era Agustín Hernández por parte do PP, esta mañá Rubén Cela, o voceiro do Bonegá, tamén facía fincapé nesa cuestión. Eles din que parece que o Goberno confunde a mesa de contratación con decisións que ten que tomar a Xunta de Goberno, ou seja, vostedes que son o Goberno, parece que, segundo eles explican, a súa percepción que vostedes volcan esas decisións para solucionar o problema na mesa de contratación, que non ten que tomar a decisión. Non sei cal sería a súa resposta. É
é que é absolutamente sorprendente, a verdad, levamos escoitando desde que entramos neste goberno municipal todo tipo de acusacións e definicións como inocentes, inexpertos, que non sabemos como funciona. Entón, sorpréndenos tremendamente que xente profesional da política, xente que foi, como Agustín Hernández, alcalde, e sabe como funciona isto, e en teoría é unha persoa enxeñeiro, que debería ter saberes suficientes para saber que, sin ter celebrado a mesa de contratación que hubo hoxe para aceptar a última renuncia, a Xunta de Goberno ou o Goberno Municipal non pode facer ningunha actuación porque estaría prevaricando, porque non podes iniciar un novo proceso se non pechas o anterior. Aquí podemos ir todos nos medios a decir as ocurrencias que se nos ocurran, pero cando faltan dun xeito tan grave a verdade, a nos parecenos de todo punto irresponsable o que están facendo, xerando unha alarma social falsa e acusando de actuacións que calqueira persoa que teña un mínimo coñecemento do procedemento administrativo sabe que non é así. Así que, por favor, que repasen a lei de procedemento administrativo, que estuden un pouco máis e a partir de aí podemos discutir o que queiran. Estas declaracións ou esta reacción que lle estou a expoñer da oposición viñan un pouco a raíz de declaracións que facía o alcalde. Martiño Noriega dicía ás preguntas dos xornalistas sobre este tema pois que había que agardar a mesa de contratación, por iso un pouco viña dai a cuestión, non? De que non era a mesa de contratación a que tiña que tomar cartas no asunto. Pero insisto, se non se pecha un procedemento non se pode abrir outro. Iso significa que o Goberno Municipal non este traballando para intentar solucionar o tema? Efectivamente, estamos traballando e estábamos traballando a semana pasada nese asunto, pero hai unha lei de procedimento administrativo que marca os tempos e marca as actuacións que tes que desenvolver. E, sin ter celebrado a mesa de contratación, este Goberno, nin pública, nin oficial, nin administrativamente, podía desenvolver ningún tipo de iniciativa. E iso que cumplimos estrictamente a legalidade. E iso sabe tanto Agustín Hernández, antigo alcalde desta cidade, como todos os concelleiros da oposición. Logo, os xogos da pequena política que nesta cidade padecemos a diario, pois dá lugar a este tipo de veleidades que non axudan nada nin ao conxunto da cidadanía, nin á normalidade do concello. Outra das críticas cara á súa actuación con respecto ao servizo de comedores tamén viña pola tardanza do concurso, porque os comedores comezaron en setembro, estamos en novembro a falar destes problemas. Por que se retrasou tanto esa adxudicación e agora con estes problemas pois aínda se vai a retrasar máis, claro? Ben, como xa explicou en múltiples ocasións o concelleiro responsable, Manolo Dios, o servizo de comedor do Concello faise por unha especie de delegación da Xunta que transfire unha serie de cartos e unha serie de subvencións. A tardanza na transferencia desos cartos impediu iniciar o proceso de contratación. Se fixo o máis áxil posible, pero, insisto, e volvo á lei de procedimento administrativo é moi garantista. Entón, marcan os plazos prolongados para que as empresas participantes e o mesmo Concello, etc., poda ter posibilidade de recurrir, de cambiar, de mudar e de xestionar ben esa mesa de contratación. E esa é a realidade que hubo ata agora. Houve un retraso, se podía ter feito antes por parte do Concello, non, de ter feito o procedimento a Xunta con anterioridade, sen dúbida se podía ter feito, pero nos adaptándonos á realidade do Concello cando chegamos a ela e temos que responder aos plazos dos que somos responsables. O certo é que onte tivemos aquí a Agustín Hernández, o voceiro do PP, estivemos falando destes asuntos, foi bastante duro, bastante crítico co goberno de Compostela Aberta. Dicía Agustín que vostedes acaban botándolle a culpa cando non é a Xunta e a mesa de contratación, cando non a oposición, cando non o goberno central. Non sei se vostede lle querería respostar algo a esas críticas, a esas afirmacións. Vostedes van dando desculpas, en realidade? Non é unha cuestión de culpas. O que intenta facer Compostela Aberta cada vez que ten voz, que non é moi a miúdo, e teño que agradecer a miña presenza aquí, é explicar a realidade. Non somos perfectos, seguros que cometemos erros, seguro que seguiremos cometendo erros, pero que non estamos dispostos a asumir a crítica pola crítica sin ter ningunha base errada. No tema dos comedores escolares está explicado por activa e por pasiva a realidade.
Non sei por que o señor Agustín di que Compostela Aberta lle bota a culpa á mesa de contratación. O que fai Compostela Aberta é asumir a mesa de contratación na que participou e tomou decisións consensuadas co resto dos grupos municipais, que aquí parece que non existiu unha mesa de contratación ni ninguén tuvo decisión de nada. Esta non é unha decisión de Compostela Aberta, hai actas públicas ca sinatura de cada un dos membros dos grupos municipais que adoptamos esta decisión. E é o único que trasladamos á cidadanía. Así, as cousas e a verdade por diante sempre, e os intentos de terxiversar, manipular ou tirar rédito de políticas de temas tan sensibles como son os comedores escolares parécenos dunha irresponsabilidade supina. O caso é que o que máis interesará de feito aos pais e as nais é saber como está agora mesmo a situación, xa fora de enfrontamentos ou de distintas críticas. Agora é a empresa Ser Unión a que está a ofrecer agora mesmo o servizo, que sería a última adxudicataria que tamén renunciou, vai continuar con este servizo ata que finalmente si haxa unha empresa. Co cal é a súa situación? Porque esta mañá tamén nos comentaba tanto Rubén Cela como Paco Reyes e que estaban preocupados pola situación xurídica. Como está esta empresa? Ten un contrato temporal? Ou cal vai ser o respaldo xurídico que hai? Vamos a ver... Digo, por se pasa calquera cousa, non sei. Se pasa calquera cousa, esta empresa está cumprindo o servicio nas mesmas condicións que estuvo adxudicado. Quer dizer, ten un seguro de responsabilidade civil, ten todas os papéis en regra e todas as inspeccións sanitarias e calquera outro tipo de documentación administrativa correctamente tramitada. Non hai ningunha diferencia. Multitude de veces neste Concello, servicios que rematan e que non se poden, por calqueira razón, non se pudo facer o procedemento en tempo de adxudicación do novo servicio, quedan automáticamente prorrogadas hasta a entrada do novo servicio. Aconteceu co alumeado público, aconteceu ca sinalética vertical e horizontal, e aconteceu neste goberno e nos anteriores. Son procedementos normais. Non son perfectos, evidentemente, era mellor ter adxudicado a tempo, pero as circunstancias que se deron e que expliquei antes non permite adxudicar, e logo, a renuncia a 3 empresas, evidentemente, creache unha situación extraordinaria, pero o servicio está perfectamente curveto, perfectamente atendido, cas mesmas condicións que estaba hai unha semana. Non hai ningunha variación. Ora comenzamos un proceso negociado urxente, que calculamos alrededor de 40 a 30 días, e haberá unha nova adxudicataria. E, ademais, isto incluso é unha oportunidade. É unha oportunidade para poder axustar, mellorar ou buscarlle novas posibilidades para dar un mellor servicio a eses comedores. Así, non vexamos en todo nin maldades ni crisis, senón, en moitos casos, vexamos oportunidades e traballemos para mellorar ese servizo. Pero esta empresa estaría entón prestando servizo coas condicións que xa estaban fixadas de antes, pero... O sea, non sei se ten un contrato ou unha prórroga ou non sei cal é. É unha prórroga automática de contrato hasta que haxa unha nova adxudicación. Entón, mantense as condiciones, non varía, e xa te digo, en 30, 40 días haberá unha nova adxudicataria e se fará unha transición, liquidarás o contrato anterior e comenzarás o contrato novo. Non hai ningunha variación. Bueno, pois imos deixar o tema comedores, xa quedaron claras as posturas dende o goberno local. Vou retomar as ordenanzas fiscais, aquel pleno que houbo, que foi, a parte de longo, pois bastante sorprendente, podemos dicir, por ese apoio que facía o PP a unha proposta do PSOE de baixar o IBI. Dicía yo onte a Agustín, con estas mesmas palabras, o voceiro do PP, parece que pouco menos que o goberno se sentiu un pouco traicionado por parte do PP. Digo traicionado, non decepcionado, porque traicionado parece como máis estrano, non? Que Compostela Aberta se sinta traicionada polo PP cando sabemos que as ideoloxías non van polo mesmo camiño. Vostede como definiría a situación? No, a Compostela Aberta non se sinte traicionado, porque para ter unha traición tens que ter unha relación ca outra, neste caso, co outro partido. Digo polas reaccións, non? Que se sucederon despois dese pleno. Enganados, sí. Por que razón? Porque o Partido Popular presentou unha emenda ás nosas propostas do IBI que marcaba deixalas como estaba na actualidade, un 0,54. Eso pasou pola Comisión de Facenda, defenderon a súa postura, que querían o 0,54, o BNG a 0,54 e o PSOE propoñou o 0,51 e nós propoñemos subilo, incluso dentro desa Comisión de Facenda, nos intentamos negociar, baixamos a nosa proposta
para intentar chegar a un acordo con eles, non un absolutamente ningún, porque isto tamén é un elemento que quero salientar aquí aproveitando que o que entendemos cada un de nós sobre o que é negociar. É dicir, na miña casa, no meu país, a toda agora, negociar era como ralear, que se fai nas prazas e nas tendas. Eu oferto tanto, ti ofertas tanto por abaixo, vamos achegando posturas. Dende o punto de vista da oposición, negociar é aceptar o que che din. Non ceder nada, simplemente, decir, nos decimos 0,54, negociar é que vos aceptedes o 0,54, eso non é negociar, nin entrar con esos plantamentos ríxidos, pois a verdad forraríamos moitos esforzos de intentar falar con eles se houbera esa postura un pouco máis flexible. Neste caso non houve, defenderon o 0,54, evidentemente non temos nada que dicir, cada pada é soberano, pero no medio do pleno, unha reacción absolutamente sorprensiva, e non solamente para nós, eu polas caras que vi na bancada en frente a onde estou sentado, que a bancada do Partido Popular, eu creo que había concelleiros do Partido Popular que non sabían nada disto. E de repente se cambiou o voto, que quedou sorprendida a Compostela Aberta, quedou sorprendida o secretario do Concello, quedou sorprendida toda a prensa estaba escoitando, quedou sorprendido incluso Paco Reres. Quen ten que explicar isto non son eu, pero sí que nos sentimos enganados porque se nos dixo nas todas as xuntadas anteriores que tuvemos con eles era que apostaban polo 0,54 e nun xesto, pero dunha irresponsabilidade abafante, deixan este Concello con 2.700.000 euros menos de ingresos e ademais coa obriga de facer un plan económico de axuste por terse pasado o Goberno Popular do teito de gasto que lle marcou o seu propio goberno amigo de Madrid. E iso parecenos inexplicable e que deberían dar contas diante da ciudadanía de por que fan este tipo de irresponsabilidades. Sen embargo, por parte do Grupo Popular, do Grupo Socialista, seguen a manter que eses ingresos se poden conseguir con outras fórmulas, por outros camiños, que iso era un cálculo que vostedes tiñan, pero que eles non apostarían por sacalo da cidadanía, senón sacalo de outras formas. Non sei se vostedes o ven claro nese aspecto. Bueno, vexo que non... É que me resulta tan sorprendente que a veces quedas tan en blanco porque non sabes que decir. Si esa é a realidade, por que nos 25 ou 35 últimos anos de democracia que gobernaron estes dous partidos este Concello, a ningún se lle ocurriu baixar o IBI e buscar outras fontes de ingresos? Porque Agustín non buscou outras fontes de ingresos. O partido de Paco Reis, neste caso, tampouco ten un IBI, íbase subindo, mantendo como tal, pero non decidiron baixalo dun xeito tan irresponsable como foi aceptar a proposta do PSOE. Ninguén o decidiu cando estaba gobernando. E creo que aos mesmos recursos que parece ser que existen agora, que saberán eles cales son, porque Compostela Aberta non os atopa por ningún lado, os tiñan hai un ano, e hai 2 anos, hai 4 anos e hai 6 anos. Non se usaron. Quer dizer, ese é un conto de unha estrategia política, desde o meu punto de vista, de intentar anular e afogar a capacidade de acción de goberno, de mudanza deste goberno, a base de deixalo sin posibilidades orzamentarias. Insisto, irresponsable é o máis suave que se me ocurre. O caso é que o panorama que se nos presenta ou no que podemos pensar de cara a posibles conversas con respecto aos orzamentos, porque temos os orzamentos aí que tamén hai que sacalos para adiante. Esta semana estivemos falando cos distintos voceiros da oposición sobre como vían ese panorama. Eles din todo o contrario que vostede, din que non teñen capacidade de diálogo, que falan pero que non escoitan. Son o goberno, son Compostela Aberta. Polo tanto, non sei que podemos pensar de como van ir esas conversas. Vai haber conversas, porque tamén o alcalde, nese momento das ordenanzas fiscais, que estaba mellor, pois un pouco, como vostede dicía, que se sentía enganado ou como se sentira, dicía que igual os orzamentos tiñan que ir vinculados a unha cuestión de confianza, pero bueno, como se presenta o panorama ou cal é a priori a postura que vai manter Compostela Aberta? A mesma que mantuvo hasta agora, por moito que diga a oposición, e cando queiran podemos facer públicas as axendas de xuntanzas. Manteremos todas as vías de diálogo aberto, pero entendamos que negociar é ceder as dúas partes. Non é un trágala do que decida calqueira grupo de oposición. Si temos ese concepto claro, dialogaremos todo o que faga falta. Agora, tamén temos que entender que Compostela Aberta, aínda que non é maioría absoluta, é maioría. Ten un mandato para gobernar.
A oposición non ten un mandato para gobernar, ten un mandato para facer oposición e o que deben facer e dar posibilidades de gobernar a lista máis votada deste Concello. Se empezamos con alianzas contra a natura entre PP e PSOE e bloquean a capacidade de goberno deste grupo municipal, entón habrá que decidir, se non deixan gobernar e queren gobernar vostedes, fáganlo, pero hai vías democráticas para facelo, e se chama moción de confianza ou moción de censura. Teñan valor, presenten unha moción de censura e expliquen á cidadanía por que fan, porque queren gobernar. Ora, gobernar a base, insisto, de pactos contra a natura, bloqueando accións de goberno no pleno e dicindo que non somos capaces de falar porque non aceptamos todo o que eles piden, pareceme que lle fan un flaco favor á democracia neste país. Bueno, pois clarísima esa opinión ou esa postura e acabaseme o tempo, pero quería, posto que está vostede aquí e o concelleiro, neste caso tamén de Medio Ambiente, quería facer referencia ás últimas declaracións do exalcalde da cidade de Xosé Sánchez Bugallo e do último exalcalde Agustín Hernández con respecto á nova depuradora de Santiago. É un problema que ven da época de Bugallo, neste caso, e di Bugallo como a deputado socialista que cree que a Xunta, que a súa idea é traballar na mesma ubicación que ten agora a depuradora, non construir unha depuradora nova. Agustín cree que debería de estar calado, non xogar con confusión. Non sei que pensa vostede como concelleiro de Medio Ambiente e que está coñecedor dese asunto. Vostede tamén pensa que podería quedar na mesma ubicación? Eu agora mesmo non teño ningún dato para poder decir que se vai a construir ou que non. Sei que nos orzamentos do Xunta non hai unha partida para a depuradora, pero que nos fai esta nova polémica o que nos constata é que realmente a depuradora non é un problema ou unha polémica que desatou Compostela Aberta, é dicir, un problema que está aí latente. E eu creo que xa empezamos a equivocarnos cando facémonos por poñer un exemplo, xa que este fin de semana é o derbi, uns somos do Celta e outros somos do Dépor. Eu creo que neste momento o que necesita esta cidade, e así o temos falado no grupo municipal e empezaremos a traballar nesa liña, é sentar nunha mesa o goberno municipal, os grupos da oposición, a Augas de Galicia, a representantes do Ministerio de Fomento e as plataformas de afectados ou afectadas, tanto da Silvouta como do Souto, como Defensa do Río Sar, todos nunha mesa e tomar unha decisión colectiva de donde, como e como impulsamos e facer un frente común por unha infraestructura que é absolutamente imprescindible para esta cidade, porque non en moi longo prazo a Unión Europea pode empezar a poñer multas ao Estado español por incumprir a Directiva de Agua por non depurar, e parte desa multa non é que a pague Compostela directamente, porque a paga o Goberno Central, porque sí que a paga cos impostos de todos. Entón, eu creo que necesitamos facer un exercicio de responsabilidade, deixarnos de polémicas estériles. Nun goberno municipal non somos nin do Dépor, nin do Celta. Somos por solucionar os problemas da veciñanza. Entón, intentaremos nas vindeiras semanas sentar a todas estas partes nunha mesa e ver cal é a realidade. Non cal é a realidade cara a galería desta, como dixen antes, esgrima pequena entre partidos políticos que realmente non aporta nada para solucionar os problemas, senón con responsabilidade de goberno, con responsabilidade de exposición e con responsabilidade de cidadanía, facer un bloque común, un frente común, algo unitario, que tomemos unha decisión e loitemos por ela. E aí o Ministerio de Fomento, que é o maior a través de Aquaes, que é a empresa das infraestructuras públicas de agua, é o que ten a maior responsabilidade no sentido orzamentario, pero a responsabilidade de tirar desta obra é do conxunto da cidadanía de Compostela e nese camiño traballaremos. Bueno, pois quizáis esa idea poida ser do agrado de Agustín Hernández, porque, como lle dixen antes, onte foi bastante crítico co facer do goberno. El dicía que están vostedes moi preocupados por cuestións anecdóticas, como sacarlle títulos ás virxes, que por problemas reais que hai que solucionar na cidade. Ben, os títulos son os títulos das virxens, son un elemento máis dunha acción de goberno. Este grupo municipal ten 10 concellerías, con 10 concelleiros e concelleiras traballando en multitude de temas. A selección que se faga dos temas que se publican non a decidimos nós, e ningún tema máis importante que outro, e todos están recibindo a atención que merecen.
ese tema é un dos que merecen atención, o tema da depuradora é outro que merece atención, o dos comedores escolares merece atención, e unha acción de goberno é global, e así se está facendo. Agustín Hernández, pois, non é de verbo fácil, pero sí que lle gusta moito tirando fala barato, con todos os respetos, pero debería pensar un pouco na súa responsabilidade nos últimos meses e nos 4 anos que pasou o seu goberno gobernando e ter un pouco máis de contención verbal da que ten. Bueno, digo isto da Virxe, outras anécdotas, nomeaba Agustín, como ir a Madrid a outras cuestións, bueno, era un exemplo. Bueno, contestada queda esa cuestión que plantexaba Agustín, e ata aquí, agora sí que xa se nos rematou o tempo despois de facer este repaso á actualidade. Xan, como sempre, graciñas por acompañarnos Moitas aquí no grazas a vos Preguntoiro. por recibirme. E nos volveremos na semana que ven con máis entrevistas no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.